Cuidade que cando se vaya por unha senda e xe un pouco polo miúdo neste... O que é o que podemos facer, como sinalúbera, o fomento modos non contaminantes alternativos ao coche. Fundamentalmente, habilitar percorridos para peón para unir esa poboación que é o que demanda este... o como, a través dun bordillo que contaría coa sinalización do itinerario que se pretende fomentar de, para bicicletas, moi ancha e necesita moito espacio, non sempre existirá, e polo tanto...